Boas tardes a todas e a todos. Continuamos xa no tramo final desta xornada e despois destes debates intensos imos agora a categoría do interdisciplinar tamén e das diversas lecturas que van facer estes tres artistas, dúas mulleres e un home sobre a obra de Xela Arias e de Luisa Villalta. Eu quería agradecer tamén que me convidásedes a presentar e moderar esta xornada, ou máis ben este programa, porque eu creo que efectivamente este é un acto de xustiza con estas dúas mulleres poetas, investigadoras do xénero humano, mulleres multidisciplinares, modélicas, tan diferentes e tan iguais, non? Creo que non suficientemente recoñecidas, non? Agardemos que estas xornadas sexan útiles para lograr ese recoñecemento e, sobre todo, comentaba agora con Antía, con Rafa, para redescubrilas, non? Que voltar a poesía delas é sempre un placer, non? En fin, escoitastes xa moitísimas reflexións sobre elas, non me quero extender moito, foi máis quizáis desde o punto de vista teórico, académico, e agora pasamos a presentarvos pezas e proxectos concretos de Xela e Luisa, algúns deles nos que estaban traballando, cando a morte a sorprendeu, e tamén imos degustar as interpretacións diversas sobre a súa obra. Son interpretacións que veñen da man de tres artistas que tamén teñen moito que ver con elas, de algún xeito, non? Estábamos falando na hora do xantar da necesidade dun novo modelo, non? Da necesidade de que os soportes se comuniquen, non? Do interdisciplinar, e algo que parece que digamos, un discurso futurista, pois de algún xeito Luisa e Xela xa o practicaron, e tamén as artistas e o artista que me acompañan. Así que, en fin, imos comenzar por Antía Otero, que é unha poeta, actriz, artista que ten moito que ver tamén, como dicía, con estas dúas mulleres, e, ademais da súa magnífica obra poética, leva anos dedicada a promover a nova creación artística a través do obradoiro O Ollo da Arte ou Revelar para Revelarse. É tamén vicepresidenta de AELGA, onde coordina a área de novos e novas escritoras e tamén fai un traballo performático moi interesante, retrovisor, con músico Isaac Garabatos. Todo isto entre moitísimas outras cousas. Eu quería que ela mesma, Antía Otero, vos presentara o seu vídeo poema sobre a obra de Xela Arias e que ela, bueno, logo nos iremos aí para poder disfrutalo. Antía, cando queiras. Bueno, pois moitas grazas. Antes de nada, quero darlle as grazas a Ana e a Arturo por me ter convidado a estar aquí. Cando Ana me chamou para facer uns videopoemas ou unha peza de vídeo sobre Xela, claro, eu estou moi acostumada a traballar en vídeo cos meus propios textos, non? E a dialogar directamente cos meus propios textos e de alguma maneira coñeces as imaxes ou coñeces cara onde ten que medrar esa relación entre o texto e a imaxe, non? Traballar de pronto cos esos de Xela abría outro lugar no que había que meterse e dende o que había que dialogar. Hai algo que quizáis é importante e é que no 2003 eu tiven a inmensa sorte, e eu sempre digo que foi unha inmensa sorte porque, polo menos vitalmente, a nivel de escrita, foi un antes e un despois, en que o primeiro libro que publiquei, o publiquei ao mesmo tempo que o último libro de Xela Arias, non? Fixemos varias presentacións da man de Miguel Anxo Fernán Bello, acompañados de outros dous libros que se sacaran nese momento, que era
un de Marta da Costa e outro de María do Carmen Krukenberg, en Vigo e na Coruña. Eu tiven a Xela, non? Ao lado recitando. E había algo na maneira de recitar de Xela, non? E na súa voz. E cando de pronto o libro se chamaba Intemperiome e había algo de ese vento, non? De ese zoar na súa propia voz, non? O vento, como veredes, é algo que está presente nos dous vídeos. Eu últimamente, pareceme que, ademais, no momento no que estamos, é un momento estupendo e impresionante para buscar colaboracións. Eu, para estes vídeos en concreto, pedín a colaboración, falei con dous creadores que para min neste momento é do máis interesante que hai en Galiza a nivel do audiovisual, que son Juan Lesta e Belén Montero. Eles forman Esferoite, Belén Montero está aquí, e para min era moi importante tamén poder desligar un pouco a esa visión máis pegada, non? Que eu podía ter os textos de Xela dunha maneira moi emocional e leválos tamén, non? Dialogar con alguén, neste caso con Juan e con Belén, que de alguma maneira puxeran ese lado menos emocional, non? Foi moi bonito poñer en común todo o universo de Xela e iso leválo a imaxes. Este inverno foi un dos invernos máis duros que recordamos. O vento non deixou de zoar, destrozou praias, destrozou costa, destrozou montes, destrozou no interior. Para min os textos de Intemperiome son iso precisamente, non? É un vendaval que pasa e que arrasa, pero que ecoa. É como case se os poemas, os versos, foran reflexo dos propios versos, como se fosen casi palíndromos dentro do propio texto, non? Como se a pregunta e a resposta estivese perfectamente imbricada dentro da propia imaxe do texto. Eso foi algo que se puxo en riba da mesa dende o principio e dende o que dialogamos. Como vos digo, o vento está tremendamente presente. Había unha película que eu vin hai moitos anos, non me acordaba o director, pero acordábame perfectamente das imaxes. Era unha película que se chamaba O vento, é unha película silente, unha película muda, unha película do ano 28, dirixida por un director sueco que se chama Victor Schonström. E eu tiña esas imaxes, non, desa película do vento perfectamente na cabeza e tamén un diálogo con esta película quixemos facer. Non me vou demorar máis, vou a poñer directamente os vídeos. Vide, convido vos ao espectáculo de non ser para ser de todo. Vide que vos convido a vos ver. Ven que te reto a te ver ti, a ti, desde ti en ti. Non me conteño e abato os cormoráns contra das rochas. Non me conteño e abato rochas e cormoráns e abatibles e contidos. E a sombra este logo observando se os farrapos che corresponden.
pois se non me conteño, e da sobredose de inferno de contidos e abatibles, e rochas, e cormoráns inmensos. Continuamos despois destes dous videopoemas tan intensos e tan suxerentes tamén. E imos agora presentar a Rafa Xaneiro, o seu alcume Neno Escuro. É un interesantísimo artista multidisciplinar, creador sonoro e visual, e un compostelán vinculado durante anos ao mundo da música e coñecino eu como parte de diferentes proxectos musicais como Tombstones, por exemplo, ou tamén coñecino pola súa vinculación coa Sala NASA, a Psicofónica de Conxo, e tamén na organización de encontros multidisciplinares como Translitera. E logo, por suposto, bueno, a súa trayectoria está ligada tamén á imaxe, á poesía e ás artes performativas. Últimamente forma parte de As Xóuxere, que é un interesante proxecto editorial e cultural que ten desenvolvido proxectos de forte calado como a residencia de escritores na aldea rianxeira de Brión. Antes falábamos da necesidade de editoriais, de outras ópticas, non? Creo que a Xouxe aporta isto. E tamén Neno Escuro ábrese o mundo, o campo do literario, especialmente o poético. Fixo pezas visuais, sonoras, concertos performáticos, proxeccións, en fin, un home viaxeiro impenitente que hoxe recala aquí para mostrar o seu proxecto de experimentación sonora e visual e que tamén pidolle, igual que Antía, que presente a súa peza sobre un poema de Luisa Villalta, un ensaio alrededor dos textos de Luisa Villalta. Rafa Xaneiro, Neno Escuro. Gracias. Bueno, boas tardes, case noites. Nada, agradecer en primeira instancia a Ana e Arturo que me brindaron a posibilidade de reconectar con unha autora, Luisa Villalta, que tiña un pouco extraviada no pasado das miñas lecturas.
a ela tiven o gosto de coñecela, aínda que, a decir verdade, non a tratei moito. Pero sí me chamou sempre moito a atención o vínculo, a súa focalización no vínculo entre poesía e música, non? Fundamentalmente porque é un vínculo que eu traballo bastante tamén e ao que sumo tamén o ámbito do visual, a imaxe, non? Inicialmente, sempre sentín, teño que dicilo, máis afinidade, por exemplo, co traballo poético de Xela Arias. Sen embargo, por iso lle agradezo a Arturo e a Ana tamén, entre outras cousas, o facer ese traballo me fixo redescubrir a Luisa dunha maneira, pois, non sei, moi sorpresiva para min, no sentido de que digamos, o método, por chamarlle de algún modo, que seguín para facer este traballo sonoro e visual, foi o da inmersión total na palabra poética de Luisa e tamén a través dos seus textos, de algúns dos seus textos máis de ensaio, non? E en esta inmersión, pois descubrín ou algo dos textos de ela me tocou fondo, me tocou forte no corazón, foi en ese sentido moi sorpresivo para min, non? Entonces un pouco o que fixen foi deixarme levar por eso que me tocou, abrir o oído, non? O oído interno, por chamarlle de alguna maneira, á palabra de Luisa, e desde esa escoita, pois intentar facer unha aproximación sonora e visual ao que a min me chegaba. Entón, pois, simplemente non vou dicir nada máis, simplemente vou dar paso ao vídeo, é un poquinho longo, mellor, son 10 minutos. Bueno, espero que vos guste. Só unha cousa, bueno, quería comentar que as condicións sonoras da sala tamén son así un pouco... é unha sala pensada para conferencias fundamentalmente, apéname un pouco porque o traballo sonoro está feito con delicadeza e con cariño, ¿no? E con minucia, ¿no? E entonces, bueno, se perde un pouco o matiz, pero confío en que aínda así vos chegue ben un pouco o que a través desa aproximación visual e sonora a poesía de Luisa, pois vos traio aquí. As cores son aos ollos vermes de algo, descomposto para a vida diluirse. Como un río, sí, pero caíndo en sí mesmo, sempre, e retornando. Resplandores do silencio son as sombras, onde afogan as ausencias dos seus gritos. Onde os ollos nada ven.
Ben, escoita atentamente o bulicio que chega a nós desde outro lado das cortinas. Un tumulto con fulgores de prodigio e tamén de espanto. Un murmullo de mundo, de vento e, sobre todo, voces. Son os viaxeiros. Os viaxeiros comprenden que o vieiro era só unha figura de pó no ar. Sen embargo, ás veces canta. Teño visto como deixan pegadas de pasos firmes mensaxes para siluetas de seres queridos que virán detrás preguntando. Saber que non volverán fai algúns demorarse e desprenderse para coñecer ben o que abandonan. E nós vivemos do que deixan, do que teñen de deixar para seguir andando. Vivemos dun eco, o canto do camiño. Como terra e árbore, en palabra e música, desúnese o ser. Na firme realidade do chan, nós camiñando, tambor dos pasos. A palabra é eco do later rigoroso, a súa fixe móvil. Pensamento que anda, a palabra é ritmo, e o ritmo é retorno. O camiño ferido, no tempo horizontal, solta o seu sangue. Un ar antigo recebe o sacrificio. Nace un árbore. A palabra florece. Perdendo a utilidade, faise máis sutil. Delirio vertical. Repuxo verde en versos. Unindo en sí o disperso. Tremor continuo, árbore arpa que o vento tanxe. Sobre os ríos que van arrastrándonos, o son irrepetível. Escravos da memoria que retén o vapor do seu eco sen fin.
Fascinante este traballo de videocreación sobre a ópera poética de Luisa Villalta. A palabra florece, e creo que tamén a través da imaxe cobra unha nova dimensión. Estamos comprobando tamén como esta tarde temos artistas que se moven cómodamente no interdisciplinar que algo realmente que nos proxecta cara ao futuro. E agora imos coa fotografía e cunha muller moi experimentada, Maribel Longueira, licenciada en Historia da Arte Contemporánea, ten unha ollada única e ademais de ter numerosas exposicións individuais e colectivas en todo o mundo e tamén algunhas publicacións como Mar de Lira, homenaxe a Ángel Casal, o Papagayo, Entre miradas 1, Galiza Bos Aires, Entre miradas 2, Galicia Cuba, As Crevas, outro xeito de andar ao mar. Ela aínda ten unha mirada que se inquieta sobre o acontecer diario, ao que non debemos nunca acostumamos a injustiza e a un modelo que ás veces, en fin, ao que nos acostumamos. Ela dicía antes que non se acaba de acostumar e que esa súa ollada creo que tamén se reflicte no seu obxectivo fotográfico. Imos disfrutar da lectura fotográfica de En concreto, unha das grandes obras de Luisa Villalta, e pido a Maribel Longueira que ela mesma nos la presente. Bueno, boa tarde. Moitas gracias, Arturo e a Ana, por haberme convidado a participar nesta xornada para Xela e Luisa, porque, bueno, Xela non a coñecín, pero para min Luisa é unha persoa moi importante, entre outras cousas, porque o que acabas de decir, o fío do que acabas de decir, esa inquietude e esa paixón, eu penso que foi o que nos uniu a Luisa e a min. Porque eu normalmente traballo imaxe e creo que o que procuro é que as miñas imaxes busco as palabras para as miñas imaxes. Non fago, digamos, ao revés, que a mellor o máis habitual, non? Todos os meus libros, agás son, eu creo a historia, creo a miña historia con imaxes. E logo os poetas poñen as súas palabras. No caso do Papagayo, realmente era unha historia que eu teño 600 diapositivas do barrio do Papagayo antes de demolirse todo e desaparecer da cidade. Convidei a Luisa, como convidei tamén a Eva Veiga e a Olga Novo. En principio eran 3 as que tiña convidadas, pero realmente pretendía 4 mulleres que escribiran sobre o barrio do Papagayo. Luisa veu á miña casa, mandei unhas fotos, quixo velas todas, veu á miña casa, fixo unha pescuda entre as 600 diapositivas e outras que eu tiña xa escaneadas e levounas para a súa casa e aos poucos, non sei, a un mes ou así, apareceu na miña casa con 20 poemas seleccionados e catalogados xa as fotografías que correspondían a 3 partes do libro do Papagayo, que é este que está aquí. E que, bueno, non é que quera falar do Papagayo, pero é inevitable que fale do Papagayo, porque para min, o meu vínculo persoal forte é Luisa e o Papagayo, porque cando estábamos facendo este libro, Luisa morreu, e eu vime nunha tesitura delicada cos poemas dela, uns poemas que ela sabía perfectamente que eran fortes, que podían ser agresivos polas palabras que utilizaba para algúns ouvidos, e os seus pais que estiveron aquí esta mañá
pois, bueno, son, digamos, que como máis clásicos. Entón, eu conocín os pais posteriormente, cando morreu ela, e non sabía como facer para que eu non tivera que desfacerme desos poemas e que esos poemas se poderan editar. E, bueno, fixen unha exposición do Papagallo. Esa exposición presentouse no Colexio de Arquitectos de Coruña por primeira vez. Posteriormente, leveina a Ourense, ao Outono Fotográfico, e tamén foi a Cuba, e os autores cubanos leeron, curiosamente, fixeron un recital poético cos versos de Luisa, exclusivamente. Premios nacionais de literatura leeron as palabras de Luisa, cousa que a min emocionoume moito. E, bueno, realmente o meu traballo era a cidade da Coruña, en concreto, sobre este libro. Entón, que pasaba? Que eu son fotógrafa, non son non fago vídeo. Os problemas técnicos, certos tipos de problemas técnicos co vídeo non os supen resolver moi ben, pero espero que a tecnoloxía apoiada destas dúas mulleres tan maravillosas que hai aquí, pois o podan compensar. Digo isto porque tiña problemas técnicos de acompañar a palabra e a música, e borrar a outra música que tiña nos vídeos, nos clips que eu fixen. Entón, eu fixen unha interpretación da cidade do que conocía Luisa e realmente dos seus poemas. Non ten nada que ver, fantástico, porque somos todos tan distintos, que eso é o máis maravilloso. Pero antes me vades a deixar de ter a osadía de ler un poema que hai 10 anos leín aquí en Santiago. Realmente fixen de Luisa, mirade que osadía facer eu na voz de Luisa, unha muller extraordinariamente, unha poeta extraordinaria con unha voz fantástica, pero eu que nunca leera en público un poema, e, bueno, non me dedico evidentemente a eso, non vou non ler de novo, porque Luisa acompañoume estes días e decíame de novo que o leera, porque este poema nos xuntou ese día facendo, eu digo, de Luisa, e acompáñame sempre. Entón, vou non ler antes, desculpade a miña ousadía, pero vou non ler, porque sí que ten que ver moito como era Luisa e a calidade humana de Luisa, que é isto. A amizade ten flor que rebenta nas paredes, sobrevive da podremia mutua e só precisa das fiestras abertas onde nace se deita o sol de dentro. Compartir as cordas, de tender a roupa, vibrantes de emoción e de necesidade, por aquelas cousas que a auga da vida non dá lavado, pola dor que as esfrega, deteriora, volve inúteis, e entón hai que poñelas a secar ao ar das bocas abertas e nelas asustadas. Non é amor no sentido estrito da palabra, senón amor de luz, esa grande indiferencia que produce estar ao alcance, porta con porta, vida con vida, coas cordas frouxas, destensadas, máis e máis a medida que a auga do tempo amolece o tecido irreversible destos nosos corpos, o único que somos. E agora pasamos a miña interpretación de en concreto refírese á cidade da Coruña. Luisa ten unha idea, claro, a miña cidade tamén, Luisa ten unha idea da cidade especulativa, ten dúas cousas, unha parte de amor, por suposto, pero tamén dunha especulación prostituída, non precisamente nas prostitutas do Papagallo, sino os prostitutos, que normalmente os sinto, pero son masculinos, sinto por aquela discusión, porque hai poucas mulleres empresarias do ladrillo. O digo por eso, dos prostitutos do ladrillo. E normalmente é unha cidade que ten moita prostitución ladrillar. E, bueno, non digo de outro tipo.
torre. Reto. Como se pode ver, sempre é desandado o camiño. En verdade, nos pés o áspero tacto das palabras que me fai seguir. Onde comeza o problema para observar o poema no difícil ascenso. Fago unha parada na illa do estaño para poñer os pés, sen lugar, camiñando cara ao alto. Esta son eu, rubindo unha e outra vez as escadas dun mundo posíbel, separado sempre pola idade, a teima e a vontade íntima de voar. No alto a miña casa alta, e por cima un país nas nubes, lidando co sol difícil do norte que sempre se rende ás gadoupas do mar.
somos dous e ti ves masculino, dende onde as miñas cadeiras te agardan e andan lentamente cara a ti no espazo imposível dos espellos. Lugar de xeminación, esta cidade en cada cita, cando a luz nos visita e nos rodea de soidade, multiplicándonos por 1000, desplazando 1 milímetro cada milímetro cego de palpar. O espello en ti inventa en min unha profundidade extraña de ollos nadando no mar á procura do outro lado da vida, na esquina venteada da rúa, dunha mesa teimosa en calquer restaurante, do leito puntual onde a luz se demora. Invención tan real como sabes ti, como volves outra e outra vez traendo a túa forma dende o borde da luz, os teus ollos voadores a me dar de comer para que viva, para que siga vivindo no aquén da morte. E ben, 3 olladas diferentes, complementarias, pero igualmente apaixoadas sobre a obra poética destas dúas mulleres, Xela Arias e Luisa Villalta.